As fortes precipitacións rexistradas na madrugada do domingo provocaron graves consecuencias no complexo deportivo de Campolongo. Esta arqueta foi incapaz de asumir a gran cantidade de chuvia que caeu e terminou desbordando. Isto provocou que a auga entrase no centro e inundase todas as instalacións, un feito que obrigou a pechar o complexo deportivo durante a xornada de onte. Coincidiu algo que aquí en Campolongo pois é bastante problemático, que é a marea alta, o río cargado de auga, e ainda por riba un chaparrón a noite entre as 3 e as 5 da madrugada. Bueno, isto ás 5 ou 6 da madrugada non é capaz de evacuar toda a auga que viña caendo por a calle que está entre a iglesia e a instalación, e que ven a desaguar aquí a zona do parque, cando as arquetas do parque, que agora mesmo están os operarios de Viacua un pouco revisando e limpando, xa non poden evacuar máis auga, desbordaron hacia a entrada da instalación. Nós aquí temos outra arqueta máis, pero está pensada para recoller agua daqui do porche de entrada. Os máis afectados foron os usuarios que se chegaron ata aquí e non puideron facer uso das instalacións. E aínda que os responsables do complexo deportivo avisaron a última hora da mañá do incidente, foron moitos os que se quixaron da falta de comunicación e, sobre todo, da tardanza. Bueno, tampouco o día está para invitar a moita xente. Realmente non foron moitos as persoas que se achegaron o domingo. Os días de máxima afluencia son de luns a venres. Entón, bueno, si ben é certo que sí, que a mellor a un grupo de 40 ou 50 usuarios sí que podemos haber afectado en un momento determinado. Non sei, a medida que fomos averiguando a causa, saneando e limpando, pues, finalmente tomamos a decisión de non abrir e comunicar nas redes sociales que abríamos con normalidade o día seguinte, pero bueno, un pouco a media mañanza. A pesar desta incidencia, o complexo deportivo volveu a abrir hoxe con total normalidade.